Hola amiguinhas, hola amiguinhos, son eu, Luisinho, e veño a falarvos do libro do Lendo Contigo deste mes. O sábado 30 de marzo, ás 12 da mañá, na Casa da Lectura en Donas, imos falar de Poemas Bigollos para Ler cos Ollos, de Fran Alonso. Un mar de poesía, un libro fermoso, con versos corsarios, con videoxogos sobre poesía. Un libro que non debe faltar nas vosas bibliotecas. Que ademais anda por aí o Gato Poeta, que si queredes ampliar a lectura, tamén podedes ler o seu libro, o Gato Poeta. Estos libros están editados por Serais na colección Sopa de Libros. E contaremos ademais coa presenza do autor, Fran Alonso. E imos pasar o señal. O libro ten máis ilustracións e unhas montaxes chulísimas. E con Fran Alonso falaremos de todo iso e as vosas achegas. E os vosos poemas, que agardamos por vos. Nos vemos o sábado. Adeus, amiguinhas. Adeus, amiguinhos.